As intelixencias artificiais estánse convertendo nas nosas aliadas á hora de buscar información, mellorar textos, crear imaxes ou automatizar tarefas, entre outros usos. Ademais, non só as utilizamos no noso ámbito persoal, senón que tamén o facemos no ámbito laboral. Pero, que é a sombra da IA? Ou o Shadow IA? Trátase do uso de ferramentas de IA non autorizadas pola empresa para realizar tarefas laborais. A información que se comparte con elas é, en ocasións, corporativa ou confidencial. Ás veces, subimos informes, contratos ou correos electrónicos co fin de melloralos ou revisalos, sen decatarnos de que isto pode supoñer un problema. Perigos asociados a estas prácticas. Perda de control da información. As aplicacións poden guardar e reutilizar a información que se comparte. As fugas de información poden dar lugar a ataques máis sofisticados de enxeñaría social. A privacidade pode verse comprometida coa información compartida e as procuras realizadas, chegando incluso a vulnerar dereitos de protección de datos. Como evitar estas situacións? Utiliza só aplicacións autorizadas. Evita acceder a aplicacións non corporativas con credenciais da empresa. Coida o que compartes e non subas información confidencial, porque en ciberseguridade cada minuto conta.